Imos coa información deportiva. Cabo de Cruz será o epicentro do remo galego coa disputa do Campeonato Xunta de Galicia de Traiñeiriñas. Esta fin de semana coñecerase aos campións autonómicos que participarán no nacional. O Concello de Boiro, o Club de Remo Cabo da Cruz e Gealsa únense unha vez máis nunha nova proba de remo que se desenvolverá nas augas que bañan o Peira Crucense. Esta nova cita deportiva, na que tamén participa a Federación Galega de Remo, vivirase o 17 e 18 de maio nas augas que bañan o Peirao de Cabo de Cruz. Temos este fin de semana, o 17 de maio, a quinta bandeira de veteranas de traiñeiras, patrocinada por Guisí, Gealsa Rianxeira, e a terceira bandeira de traiñeiras veteranos, tamén Guisí, patrocinada por Gealsa. A modalidade a seguir será en liña, utilizando o campo de Traiñeiriñas, cunha longitude total de 3.500 no caso da masculina e 1.750 para o caso da femenina. As bandeiras entregaremos ao finalizar a regata. Estímase unha participación de 9 participantes na masculina, que son os integrantes da Liga de Veteranos, e 4 participantes na femenina, así como as invitadas. A quenda feminina arrancará ás 11:30 da mañá e a masculina fará o ás 12. A directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, destacou o labor do club dende a base ata ser o primeiro de Galicia en contar con equipo de veteranos. Na modalidade de veteranas levamos xa 5 anos, que pasaron moi rápido, houve unha pandemia por medio, e en veteranos 3 anos. E esta modalidade de remo, a verdade é que é unha modalidade que ten unha vertiente social importante, porque son homes e mulleres de unha idade xa que non poderíamos estar en competición ordinaria, pero que sí podemos disfrutar dun deporte tan fermoso como é o remo, como é estar no mar, e donde cada fin de semana podemos evadirnos de alguna forma de outras preocupacións. Eu sempre digo que este é un deporte moi terapéutico, porque cando estás no mar, entre meter pala, sacar pala e seguir o que che di o patrón ou a patrona, non podes pensar en algo máis. E a parte é saúde. E sinalou que Gealsa seguirá o seu carón, un camiño que levan percorrendo da man dende hai case 30 anos. Felices de contribuir a ese desenvolvemento dos máis cativos, dos nenos e nenas que practican este deporte, e tamén desta vertiente social con persoas xa de unha idade máis avanzada, pero xóvenes veteranos e veteranas, que descubriron no remo pois unha paixón. Por tanto, insisto, necesitamos o calor do público, achegadevos a Cabo de Cruz este sábado a animar a todos os participantes. Unha vez disputadas as bandeiras, veteranas será quenda do Campeonato Galego Xunta de Galicia de Traiñeiriñas. Con xornada final o domingo 18 ás 11:30. As categorías participantes serán a de cadete, con 1.750 metros de percorrido, xuvenil e absoluto masculino con 3.500 metros de recorrido. A normativa a seguir será a normativa FEGAR de Traiñeiriñas e será tamén, importante destacar, clasificatorio para o Campeonato de España. Estarán os 4 millores clasificados en cada categoría, tanto masculina e femenina, do norte e do sur. E de aquí salirán as mellores embarcacións, as dúas primeiras de cada tanda, sairán clasificadas para o Campeonato de España. Contamos cunha participación aproximada de máis de 300 deportistas. Modalidade que se quere impulsar máis se cabe dende a Federación Galega de Remo. Dende a Federación temos que traballar conxuntamente con outras federacións, digamos a nacional ou as outras autonómicas, en intentar ampliar este calendario. Non se disputaron máis de 2-3 regatas de liguilla, pois temos que intentar a ver se entre todos somos capaces de alcanzar entre as 6 e as 8, sobre todo agora que, dende o ano pasado, pois se introduceu no campeonato a categoría cadete, algo que penso que foi un revulsivo para o campeonato, vense moita máis afición, vense moito máis barcos, así que penso que foi unha aposta importante e creo que se acertou dende as diferentes federacións. A vez que destacou o labor do Club de Remo Cabo da Cruz e a colaboración do Concello de Boiro e de Gealsa. Pola súa banda, o concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, agradeceu a implicación do Club de Remo na promoción desta modalidade e ensalzou o papel de Gealsa como impulsor do deporte. Unha gran xornada de deporte de remo, de banco fixo, donde, como decía Marga, animar
os cidadáns de Boiro, os que non son de Boiro, de toda a bisbarra da comarca da Barranza, porque ademais creo que a previsión meteorolóxica vai a ser moi boa para sobre todo para os deportes náuticos. Esperamos seguramente que así vai a ser, que vai a ser todo un éxito, e estou seguro de que ademais o noso clube de aquí de Boiro vai a facer un gran papel, como veñen de facer, bueno, durante toda a súa historia, pero fai un par de semanas acaban de quedar campeóns e campeonas de España. Esta fin de semana xogaránse o título galego e a clasificación para o Campeonato de España de traiñeriñas.